Boas tardes a todos e a todas. Señor Méndez, imos apoiar esta moción coincidindo en que certamente incorpora 4 debates, 5 debates de moitísima profundidade neste país. O que pasa que vostede, con certa altura, incorpora un debate, digamos que marco, respecto do que debe ser un principio central na administración pública, como é a cooperación entre os entes que a conforman, no que, sin lugar a dúbidas, concordará comigo, o Partido Popular non cree. O Partido Popular só cree nunha especie de rede clientelar entre municipios, entre deputacións provinciais, entre distintas autonomías e demais, cando ostentan a mesma cor política que os que son de eles. O resto das administracións, cando son ocupadas legítima e democráticamente por outras organizacións políticas, non solamente son denostadas, senón que mesmo son afogadas por parte do Partido Popular. Fíxese si son tan afogadas que en Ferrol adicámonos a envenenar a xente, e isto afirmou unha persoa moi relevante do Partido Popular, que é o voceiro do mesmo, e aquí non pasou nada, é dicir, nos envenenamos a xente. E non solamente eso, é que temos un Partido Popular que está máis preocupado de ver as asistencias e inasistencias dos novos gobernos locais aos actos religiosos, que realmente a cuestións tan importantes como son inasistencias legítimas, porque estamos nun estado aconfesional. Por eso os responsables dos municipios que non asisten a eses actos están cumplindo co texto constitucional. En todo caso, vostedes están moito máis preocupados desas tarefas religiosas que das razóns humanitarias que estamos vivindo efectivamente neste país e no conxunto da Unión Europea. E efectivamente estamos vivindo nunha situación dramática, tan dramática como que son os propios concellos de distintas cores, son a ciudadanía organizada a que se adianta a esa función, por exemplo, na chamada crise dos refugiados, pois que tiña que ter tomado, por suposto, a Xunta de Galicia. Sin embargo, son os concellos do cambio e son esas ONGs que están traballando todos os días as que se adiantan a esas accións que, insisto, tiñan que estar tomadas polos poderes que ostentan a Xunta de Galicia. E, efectivamente, este debate é importante. No que atinxe ao transporte público, señor Méndez, coñece como a min, seino o informe que se ten expedido pola Universidade de Vigo, polos profesores Santiago Lago e tamén o profesor Patricio Sánchez, que efectivamente fai unha avaliación tremenda do que é o transporte metropolitano no noso país. Efectivamente, poderíamos falar de que é un transporte fallido e mesmo dunha situación dramática por unha deficiente xestión por parte do Partido Popular. Falamos, efectivamente, de que temos unha perda de viaxeiros de 10 millóns de eles entre o ano 2013 e 2014, pero falamos en 6 anos dunha perda de 14 millóns, e mesmo tamén poderíamos falar desas cuestións que sí son relevantes. Eu poño, por exemplo, a cidade de Ferrol, que está adscrita a este plan metropolitano, no que os incumplimentos do Partido Popular son flagrantes en materias que son relevantes. Por exemplo, o plan metropolitano, e o señor Feijó comprometeuse a elo, nos dicía no ano 2010 que íbamos a incorporar FEBE a ese servicio metropolitano. No día de hoxe, nin se lleve, nin existe. Tamén nos prometieron que iban a incrementar os viaxes. O certo e verdade é que os datos son demoledores no debe do Partido Popular. Por tanto, efectivamente, este é un debate fondo si queremos cohesionar o noso país e si queremos justamente o que instaba o señor Méndez, é dicir, cooperar entre as distintas administracións públicas. Efectivamente, cuestións gravísimas, como é a desfeita do Partido Popular respecto dun dereito fundamental como é a vivenda. Señora Prado nos citou aquí, a modo de propaganda, as iniciativas que fai o Partido Popular. Señora Prado, non teño tempo para facer a avaliación, pero os datos tamén desa xestión son demoledores. Por tanto, moito lles queda por facer ao Partido Popular. Respecto de Sogama, efectivamente, relevantísimo, sobre todo por unha cuestión de saúde pública, e é que este país ten que empezar a traballar e a debatir para irmos saindo dese modelo de incineración de, efectivamente, de residuos que, como sabemos, son altamente cancerígenos e nocivos en termos de saúde pública. E, finalmente, elementos centrais, como son a crise ou como é os recortes no plan concertado ou mesmo as políticas sociais, non teño tempo para
para dar datos, pero son demoledores os datos do Partido Popular, a pesar de ser o goberno máis social do mundo mundial. E o certo é verdade é que grazas aos recortes en materia social, os concellos deste país viron como os programas preventivos en educación familiar están extinguidos, tamén vimos como as oficinas de atención ás persoas migrantes están desaparecidas, ou vimos tamén como, por exemplo, concellos que superan a taxa de paro por enriba do 20%, eses equipos multidisciplinares que existían tamén están extinguidos porque efectivamente o recorte de ese plan concertado e do orzamento da Xunta de Galicia foi brutal. E por dar datos tamén, porque son interesantes, o que lle adica o Partido Popular, e falo tamén de Mariano Rajoy, a cada un dos cidadáns e cidadas deste país é xustamente en materia de servicios sociais a razón de 3 euros. E vamos dar un dato, porque efectivamente respecto do ano anterior é moitos máis porque agotou o tempo, remato xa. Este ano, claro, consignan os 27 millóns de euros. O que pasa que vostedes non din que se incrementaron os usuarios e usuarias en 1,8 millóns de persoas. Por tanto, estamos a falar dunha situación lamentable en termos de servicios sociais. Por tanto, señor Méndez, claro que imos apoyar esta iniciativa nesas 5 materias que vostede plantexa. Nada máis e moitas gracias.